Os ciclistas que desexen participar na 11ª edición da ruta BTT de Nadal do Concello de Ribeira poderán facelo en dúas modalidades, unha ruta longa de 43 km con maior dificultade e unha menos exixente de 27 km. Boa parte do percorrido é común para ambas as súas probas que discorren por lugares emblemáticos do Concello de Ribeira, como o Dolmen de Axeitos, o Monte de San Alberto ou San Xián de Artes. Boa ruta longa sí que xa ten algo máis de dificultade, tanto técnica como en distancia, a propia distancia tamén che pon no teu sitio, e técnica porque tamén ten unha subidinha tamén ata Moldes, e ten outra subidinha máis na mitad do camiño. Dividen esas dúas rutas, son comuns, a corta é común a larga en todo o trayecto, e a larga sálese do recorrido un par de veces pois para meterlle ese ápice de dificultade. As inscripcións xa están abertas na web de Galitiming e poderán formalizarse ata o día 5 de xaneiro. A inscripción estará aberta desde ya, desde ahora mismo, hasta o 5 de xaneiro ás 11 horas. O precio é de 6 euros, estando incluídos os seguintes servicios. Un seguro de accidentes, avituallamiento sólido e líquido, temos un servicio de duchas, agua para lavado de bicicletas, zona de aparcamento, despois temos tamén asistencia técnica en ruta, facilitada pola casa comercial, e dai que agradecer a Sport Bike. Despois hai un sorteo de regalos e un pincho, un viñito español ao cerrar a clausura. A organización recomenda realizar as inscripcións canto antes, posto que a pandemia obrigou a limitar o número de prazas a 200, cando en anteriores edicións superábanse os 500 participantes.